O Entroido de Ribeira estivo máis vivo que nunca. No Festival de Murgas, a política local foi obxecto de humor e sátira, e King África montou unha verdadeira festa cun público que xirou en torno ás 2000 persoas. O tradicional Festival de Murgas e Comparsas de Ribeira resultou ser todo un éxito. A carpa instalada no malecón quedou pequena para acoller unha das citas máis destacadas e agardadas do calendario festivo. A moción de censura coa que PP e PBI arrebataron a alcaldía ao BNG o pasado outubro converteuse no gran tema da noite, onde os participantes tiraron de sarcasmo e humor para analizar o terremoto político municipal. Tampouco faltaron referencia á perda do festivo da Festa da Dorna en favor do Día do Carmen e mesmo a diversos problemas sociais. O xurado decidiu outorgar o primeiro premio, dotado con 1000 euros, aos de sempre, de Porto do Son. O segundo foi para a Asociación de Veciños de Carreira, mentres que o terceiro recaeu en Aquelarre Portus Évora. O premio especial á mellor murga local foi para a Cofradía da Dorna. E se o martes foi día de sátira, o luns a música fixo vibrar Ribeira. O artista King África congregou preto de 2000 persoas na carpa do Malecón nun concerto que cumpriu todas as expectativas. Coas súas cancións máis coñecidas como La Bomba ou Paquito el Chocolatero, fixo saltar e bailar ao público de todas as idades nun espectáculo cheo de enerxía e coreografías. Antes da súa actuación, Diego Moreira e Mario Álvarez, da Orquesta Panorama, quentaron motores e mesmo anunciaron que a formación completa actuará na cidade durante as festas do verán, noticia que foi recibida con grande ovación. A festa prolongouse ata altas horas coa sesión disco de Manu GZ e DJ Enter, quenes puxeron o broche final da celebración.